esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Benvidos a todos e a todas a un novo programa de Cinefilia. Nestes días estáse a celebrar unha nova edición do OUF, Ourense Film Festival, así que imos a ver que tal foi a gala de inauguración do venres pasado e tamén repasamos a súa programación. O venres pasado, no Auditorio Municipal de Ourense, inaugurouse oficialmente unha nova edición do OUF, a número 29. A gala de abertura, dirixida por Ángel de la Cruz e presentada por Raquel Domínguez e Moncho Lemos, foi marcada pola entrega dos premios honoríficos, a música da Real Banda de Gaitas de Ourense e as intervencións da cantante galega de Operación Triunfo, Sabela. A calpurnia de honra internacional recaeu este ano no guionista cubano Alejandro Hernández. Clara Bilbao, diseñadora de vestiario e directora, recibiu o premio especial OUF, mentres a ISGE, fundación colaboradora do festival, otorgou o seu galardón á actriz de imaxe e dobraxe Aurora Maestre. Moitas grazas por vir. Xa sei que non vis por mí, non, vides por a película, pero eu un ratiño solo. Vou sacar unha lista que teño para dar as gracias, como nos Goyas. A ver, ai, pois non a teño. Que vou facer? Grazas. Pois, como non a teño a lista, e se me vai quedar moita xente sin dar as gracias, vou darlle as gracias a dos cousas. Vou dar as gracias á AIGE, Fundación AIGE, polo premio. E vou darlle as gracias a unha persoa que xa non sei que decir dela, porque é unha maravilla, porque ha argallado todo, porque está pendente de mí, con outras dous. Entón, é que non sei que dicir, Así que, grazas a AIGE e grazas Isabel Blanco. Gracias por todo. Boas noites. Finalmente, o premio OUF Ourense entregouse ao guionista e produtor de recoñecidas series como Respira, Élite ou El desorden que dejas, o filanovés Carlos Montero. Esto ya estaba pensando, ¿qué podía decir? Embargábame un sentimiento como de melancolía e como de tristeza. Decía, pero por qué? Según recibir un premio, según motivo de alegría. Además, na miña terra, estamos meus pais por aquí, está a miña familia, os meus amigos, só por eso merece recibir o premio. Pero non sabía por qué, porque estaba así como medio triste. Ata que caín que, claro, que é un premio a trayectoria, é un premio xa a carreira feita, non? É un premio ao pasado, casi. Porque o mellor é cando un recibe un premio, cando está empezando, ten 20 anos, é un premio pois a unha ópera prima, é un premio ao futuro. Este sinto que é un premio, pois eso, que xa levo 20 e tantos anos facendo cousas, non? Pero despois pensei, bueno, vou ser optimista e positivo, que eu son sempre optimista e positivo. Tamén penso que este é un premio ao presente, o que estou facendo agora, non só o que fixen, e tamén un premio futuro, non? Porque espero que me queden polo menos 20 anos ou 30 e acabar aquí como Aurora dentro de 30 anos recibindo outro premio como este. Moitísimas gracias. Oxalá poda estar aquí dentro de 30 anos. Chao. O documental autocelebrativo sobre Adolfo Domínguez, El eco de outras voces, dirixido pola filla do modista Adriana Domínguez, coproducido pola Fundación Domínguez e apoiado pola Diputación de Ourense, pechou a gala. Nestes días, o cine será o protagonista na cidade de Ourense.
No programa principal atopamos unha selección de filmes de ficción e documentais premiados ou xa programados noutros importantes festivais internacionais. O festival complétase coas seccións Ouf en curto, Panorama Galicia e outros ciclos non competitivos. Ademais, no Marcos Valcárcel, seguirán abertas ao público as exposicións Habitar o Baleiro do fotógrafo Brais Lorenzo e a exposición de fotografías de Manuel Outomuro, O anxo que nunca fun. Podedes descargar o programa completo na páxina web do Ouf. Dentro dos encontros literarios do Ouf, o cineasta, produtor e guionista Pepe Coira presentou, xunto con Carlos Amil, un libro sobre o mestre guionista Daniel Domínguez. Con Cinefilia fomos ata a librería Tanco para conversar con él. Dentro dos encontros literarios do Ouf, presentouse o libro Las costuras del guión, historias de cine e de vida. Un volume que recolle os artigos e as reflexións sobre o cine do guionista, mestre de guionistas e director Daniel Domínguez. Unha antoloxía de textos que non debería faltar na librería do cinéfilo. Falamos co guionista, produtor e director Pepe Coira, que encargouse desta edición a través de Ollo Vivo, e co director Carlos Amil, que colaborou con Domínguez en diferentes proxectos, como na creación da Escola de Imaxe e Son da Coruña ou no filme Blanca Madison, do 1998. Daniel Domínguez é un dos grandes cineastas deste país. A súa obra, a súa filmografía é curta como director, curta pero moi intensa, moi potente, ten unha peza que dos grandes títulos dos anos 80, Río de Sombra. Daniel é un mestre e é un guionista e é mestre de guionistas. Digo porque probablemente, creo que non exagero se digo que o que máis influiu nas xeracións actuais de guionistas neste país, a partir do seu traballo na Escola de Imaxe e Son, en diversos talleres, obradoiros, cursos de todo tipo. Tiña unha capacidade, porque el viña o seu oficio, era o de mestre, tiña unha capacidade para comunicar unha paixón e un coñecemento polo cine raros, especiais, moi fondos. E ese é Daniel. Daniel era tamén un gran amigo, pero Daniel é sobre todo eso, é unha desas figuras que dá este país que o millor non teñen o recoñecemento que no momento que merecen, pero que son unha parte moi importante do noso patrimonio. Como sabedes, Daniel, como director, somente fixo un par de curtametraxes, pero unha en concreto que foi Río de Sombras, nos anos 80, unha película que rompía moitos esquemas no cine galego da época, e despois estuvo sobre todo traballando en labouras de guión. Magoadamente, insisto, nunca puido chegar a dirixir unha peli, pero considero que Daniel é un cineasta, non un cinéfilo, sino un cineasta de pensamento e de acción, que traspasou digamos, o seu traballo, chegou a moitísima xente, influenciou de moitas maneiras, porque ademais tiña unha capacidade inmensa para expresar a través dos escritos que teñen que ver co libro que imos presentar hoxe. Daniel hai un momento en que empeza a publicar un blog que se chama La Escuela de los Domingos. La Escuela de los Domingos é unha referencia ao cine. Era unha imaxe que propuña Fernán Gómez nas súas memorias, dicindo el cine, nuestra Escuela de los Domingos. Entón, durante 20 anos, de maneira moi regular, Daniel nos iba agasallando con textos sobre o cine, sobre a literatura, sobre a vida, sobre as viaxes, etc. E ese blog
está hoxe activo e de alguna maneira o libro é un convite a ir ao blog. Era eso, unha continua oferta, un continuo agasallo de coñecemento, de sensibilidade, de profundidade. Entón decíamos, fagamos un libro, e realmente o lío era que escoller, porque había moitísimo material entre o que escoller. Entón, a opción que tomamos foi a de ir buscando os textos en que máis falase dunha das súas teimas. Tiña moitas teimas, pero unha das súas teimas era do guión. Las costuras del guión é o título que buscamos, porque, sendo fillo de costureira, acudía moito a esa metáfora do que é o coser para buscar como explicar o oficio da escritura. Baixo o meu punto de vista, a construción deste libro, non só a edición que fai a cabo Pepe Coira, senón sobre todo o que transmite Daniel Domínguez, para min, o converte nun libro absolutamente singular no seu terreo a nivel nacional. Creo que é un dos millores libros xamais editados en España con esta temática, dunha profundidade que a outros niveis me recorda ás veces a Truffaut, a Romer, mesmo a Bresson. É dicir, hai algo que trascende, porque hai algo sorprendente e é que consigue transmitir unha sabiduría narrativa e unha experiencia profesional como se fose unha conversa que ten co que está lendo, que iso é algo verdadeiramente difícil de acadar, e ele o consegue. Existen moitos manuais de guión, pero libros que reflexionen e conviden a reflexionar sobre o que realmente é escribir, ou sobre o que realmente é a escritura para o cine, eu diría que hai poucos e este especialmente querido. O libro está por librerías de todo o país, e se non pode acudir a nós, editámoslo desde a produtora Ollo Vivo, temos a nosa página web, ou insisto, por exemplo, agora estamos na librería Tanco, está aquí, está na Numas en Santiago, está en Trama en Lugo, está, etc. Está por librerías de todo o país. E se non, insisto, que pregunten por nós, por Ollo Vivo, e lles facemos chegar o exemplar. O mes pasado tivo lugar un simposio audiovisual organizado por la Asociación de Productores Independientes de Lugo, APRIL. Imos saber que tal foi. A Asociación de Productoras Independentes de Lugo, APRIL, de recente creación, reúne a 30 produtoras da provincia de Lugo. O 20 de setembro, en Lugo, celebrou un simposio titulado O futuro das localizacións, nas novas tecnoloxías do audiovisual. Falamos co presidente da asociación, Alfonso Díez Veiga. A Asociación de Productores Independentes de Lugo, APRIL, naceu hai cousa de ano e medio, e entre os seus obxectivos está de promover a cultura audiovisual. Entón, para eso facemos eventos como este que temos hoxe, no cal nos vamos a presentar, por decir oficialmente. Algún dos obxectivos é promocionar a nosa labor como produtores independentes que somos, xa que moitos de nós, que somos autónomos, temos xente que está traballando para producións internacionais ou de televisións de outros países, pero na súa vida diaria non teñen tempo a promocionar o seu traballo. Entón, nós desde aquí vamos a ser unha plataforma tamén de explicación deste traballo que se fai dende Lugo. Hoxe estamos aquí en Lugo, na sede da Xunta, nun evento patrocinado pola Xunta de Galicia e tamén cofinanciado por nós, o cal vai tratar do futuro das localizacións con respecto ás novas tecnoloxías do audiovisual, como poden ser os platós virtuais de nova xeración ou a inteligencia artificial. Hoxe preséntase a nosa página web, co cal a xente que queira contactar con nós xa pode a partir de agora, é asociacion.april.com. É unha asociación limitada a produtores da provincia de Lugo e da propia cidade, produtores independentes.
E agora vamos a repassar a carteleira do cinema comercial e a ver a nosa agenda de festivais. No me puedo creer que esté haciendo esto. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Necesito que me ayudes a salvar a mi hija. A resurrección de Beetlejuice, o bioexorcista interpretado por Michael Keaton, coincide co renacemento de Tim Burton. Dende hai moitos anos, o cineasta se atopava nun perigoso e stancado limbo creativo, aínda que na serie de Netflix miércoles xa mostrava indicios de recuperación. Beetlejuice, Beetlejuice, sequela do gran éxito que foi o filme do 1988, abriu o Festival de Venecia e devolveu finalmente o artista a ese universo tan original, feito de tebras e candor que botávamos de menos. O filme é claramente unha homenaxe á primeira longa-metraxe, pero ao mesmo tempo brilla por luz propia. Beetlejuice, Beetlejuice resulta una película enérxica, anárquica e divertida, e os sketches desencadénanse brillantemente un detrás de outro. Todo o reparto é máis que solvente, desde Winona Ryder a Jenny Ortega, e merece unha mención a parte á interpretación de Michael Keaton, auténtica estrela do filme. Por contrato, o actor decidiu limitar a súa presencia a 15 minutos, e aínda así, nas súas aparicións, cómese a pantalla. Beetlejuice, Beetlejuice é un filme para disfrutar en familia, que gustará seguramente ás vellas e ás novas xeracións. Os he convocado para que conozcáis que en el día de hoy presento mi dimisión como concejal del Ayuntamiento de Ponferrada. Soy Nevenka, a última longa-metraxe de Fiar Boyain, leva a pantalla un caso e un xuízo real que xa se contou noutras obras audiovisuais e recentemente na miniserie documental de Netflix Nevenka, de Maribel Sánchez Maroto. Nevenka Fernández foi unha pioneira ao levar por primeira vez a un político influente popular ante os tribunais por acoso sexual no ámbito laboral. O filme é un exercicio de reflexión moi profunda a partir das emocións da protagonista. O igual relata moi ben a sociedade na que se desenvolven estes acontecementos. Soy Nevenka apóiase nas grandes interpretacións de Mireia Oriol e Urco Olazabal, en un guión sensible e sólido que Boyain firmou xunto con Isa Campo, que xa colaborou coa cineasta Emma Ixabel. A banda sonora, firmada por Xavi Fonte, conta coas galegas Fillas de Cassandra. Soy Nevenka presentouse oficialmente no Festival de San Sebastián e levou o premio Agenda 2030 Euskadi Basque Country. Xa podedes atopalo nos cines. ¿Qué pasó usted por ese calvario? La señorita Nevenka Fernández no es la acusada. Nevenka, por favor, ¿qué les dirías a las mujeres que están en una situación como la que has vivido? Que no se callen, que lo cuenten. Yo ya no soy Kenki. Soy Nevenka. I'm going to need you to walk me through what happened. Part of this process is the two of you reconnecting, growing closer as brothers. No sinistro e saturado panorama do True Crime chega a nova serie de Ryan Murphy e Ian Brennan, creadores de Dahmer, unha das miniseries criminal máis notables dos últimos anos. Monstruos, a historia de Lyle e Eric Menéndez, está inspirada na historia real dos irmáns Menéndez, que, no agosto do 1989, asesinaron a tiros aos seus pais en Beverly Hills. A serie non fai unha valoración moral, intenta manterse agarrada aos feitos. A capacidade de Murphy e Brennan de abrir o abanico das posibilidades e axitalo diante dos espectadores fai que o concepto de verdade resulte máis volátil. Esto é un dos mellores logros e quizás o maior límite desta serie. Monstruos, la historia de Lyle e Eric Menéndez, deixa demasiados puntos suspensivos sobre o acontecido e culmina cun final bastante aberto.
Considerando o nivel medio das producións true crime máis recentes, esta última serie de Netflix coloca o drama criminal a un nivel alto, pero seguramente non vai a ser a obra definitiva do xénero. Right now. We're gonna demand more out of life. I want your money. And we are never gonna fucking go back. You don't murder your parents that way. Literally defacing them. That's not about money. That's about something deeper and darker. Eric, I know that they would be proud of us. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí, en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé.